Así estaba taboada o pasado venres pola noite. A praza de Riazón quedouse pequena para acoller os centros de persoas que acudiron á vila e ocuparon as rúas. Moito público que disfrutou do espectáculo que ofreceu a Orquestra Panorama, o prato forte das festas, e que dende logo non defraudou a ninguén. Deixámolos cun anaco de actuación para que xulguen vostedes mesmos. Facemos o hino da xuventude, despois continuamos bailando a ritmo de salsa e merengue. Pero ahora, por favor, queremos ver todas as bandeiras arriba, xóvenes e veteranos. Enseñadlas todas, por favor. Arrancamos a tabuada, mover as bandeiras así máis rápido, así, así. Eso queda máis de puta madre. A festa cada cojonuda, así. Eso. Escucha. Cuore, a Mariette, Woodstock, quello ti capisce ora, io e cuore, tu non hai fronte, giù posto, forse di cuore, it's a mindless your life, people lying, but they choose right. Churches professional, dare famiglia, dimmi lo todo, avanti tu, amici, mi apre il uomo, come per un